va a ser un gran día. Hay que plantearlo así. Esta revista que nace va a hablar mucho de ti. Culturalmente, ahora mismo, a Pobre Bordón está viviendo un momento bon y nos queremos ser un referente, queremos facer chegar o que somos tamén os veciños a través de unha revista e queremos facer partícipes os veciños desta revista. Temos xente moi maior no noso concello e que non manexan nin redes sociales, nin internet e esas cousas, e queremos que quede aí. Revista semestral e que ese período de 6 meses da vida do concello, pois os eventos máis importantes queden aí plasmados, non? Reflexionemos sobre eles e moitas veces sexamos conscientes, non? De todo o que se está a facer, de todo o que está a facer como veciños e veciñas do concello, e que non quede, digamos, pois nun medio digital, nunha página de perfil de redes sociais, sino que teña perdurabilidade en papel, non? E por outra parte, eu penso que tamén é de xustiza pois facer un escaparate, non, de todo este talento local que tendes neste concello. Como a un desafío perpetuo de néboa nas mañás, obrigándome a sair da cama co pé dereito. Non hai pó riba da mesa, non hai pacas de erva ciscadas polo chan. Eu xa non sei quen son sen esta espera. Aprendín, querendo, pouco a pouco e sen reservas, a falar da historia que nos roubou as oliveiras. Pechei as pálpebras e durante 3 noites apareciches tú, pousado, cos ollos da calma conquistada, coa voz toda dos muiños. Estabas alí, sentado. Eu admiraba a túa potencia de bicho sen domesticar, que fozaba no aire me concibir a min, que choro lendo os versos de Derek Walcott, como se entre nós mediaran 3 séculos ou máis. E era unha vitoria sobre o mundo que a túa filla escribira libros que ti non lerás nunca. Nos tempos que corren, no cal o feixismo volve a aparecer aí tras as sombras, pois presentar un libro, unha revista ou unha publicación periódica é un acto entre estrambótico, heroico, romántico, a verdade é que non sei nin como chamalo, é dicir, a comezos do século XXI, aquí todo o mundo ve vídeos en internet, ¿no? Ou tuitea cousas, é dicir, a verba impresa como que é unha cousa arqueolóxica. Quero contar bien, señores, o que está acontecendo na parroquia de Cereixa, no castro de San Lourenzo. Toparon un esqueleto xa fai máis dun par de anos. Como era tan fraquiño, chamaronlle a Tilano. Un home de corpo enteiro, 2 lousas nas orellas, perro medio virado, xusto ao lado das costrelas. Xa levaba moitos anos aquel corpo ali enterrado, e no medio dentre as pernas xa lle nacera un carballo.